Saúdos de novo dende este pabillón 9 de Fitur, esta Feira Internacional do Turismo que se está celebrando estes días en Madrid e onde Galicia ten unha ampla presenza a través de diferentes agrupacións, mancomunidades e sobre todo moitísimos concellos. Imos comezar esta nova conversa que lles imos ofrecer a todos vostedes, os que nos siguen a través das canles de La Voz de Galicia, das súas plataformas digitais, cunha pregunta: vostedes encaixan no paraíso? Bueno, isto sírveme para conectar co destino que nos imos a chegar de contado, Camariñas. Sandra Inso, alcaldesa, que tal? Moi boa tarde. Hola, que tal? Boa tarde. A ver que contestan, supoño que todos se encaixarán con ese paraíso que tedes aí na vosa localidade cargada de recursos, de atractivos. Imos tentar resumilos todos porque levades unha xenda moi intensa. Imos co último que acaba de acontecer, alcaldesa, presentación de toda a contorna, non? De toda a comarca a través da asociación que vos aglutina. Como foi esa presentación? Si, nos todos, bueno, a Xunta ten dividido a Galicia como xeo destinos, o xeo destino da Costa da Morte, acaba de ser ahora a presentación da CEMAT, únenos un pouquiño a todos, un vídeo, xa vistes, un vídeo promocional de toda a Costa da Morte. Sempre intentamos estar presentes en ese vídeo que nos une e que todos os concellos aportamos unha cuota para que o xeo destino funcione. Nós, pola nosa parte, despois Camariñas fai outro traballo, que neste caso vamos a Tour España, porque é o que nos ofrece os minutos para nos poder presentar. Aí sí que xa todos os concellos temos, nada, fanos falta 10 minutos, porque sempre se estrena o spot, no noso caso o spot este ano tamén foron dous, o da Mostra e o de Reira, e aparte a presentación do cartel da Mostra do Encaixe que se fai en Semana Santa. Nos aproveitamos moitísimo, nos vimos 3 días, e os 3 días intentamos echar a agenda de actos. Onte foi a presentación ás 11:30 da mañán do que era o cartel e o spot. Pola tarde, desde onte, estaba no Teatro Lope de Vega o spot nas pantallas de Rei León. Hoxe estuvemos cos modelos, tanto nas terrazas do Río como na porta na Gran Vía, anduvemos por Madrid, as diseñadoras morrían de frío, pero portáronse as pobriñas ben e levaban vestidos de Claudina Mata, de Encaixe de Camariñas, vestidos de novia. A verdad que foi unha cousa espectacular. Imos ir resumindo todo, porque esa presentación de toda a comarca, ese destino no que está tamén Camariñas, agora mesmo, nesta tarde de xoves, é recén chegada, xustiño para esa presentación estaba a alcaldesa de Camariñas, porque tamén hoxe presentabades, fixechedes achegachedes a moda de Encaixe ata Gran Vía. Contanos ti a azotea dun dos hotéis máis emblemáticos de Madrid, por ali tamén se viron eses deseños, e dicir, montachedes unha boa hoxe no centro da capital, non? Si, do que che digo, nós o que intentamos é, claro, Fitur somos un graniño de area no medio deste mundo de Fitur, entonces, presentamos aos medios o noso spot, presentamos Reira, presentamos a Mostra, pero estar na Gran Vía con vestidos de novia, con Encaixe de Camariñas, con modelos profesionais dirixidos por Damián, que da Costa da Morte tamén, a verdade é que na Gran Vía estaban, además, claro, chamaba a atención porque iban super, había un frío enorme, elas iban todas co seu vestido, entonces todo o mundo paraba a mirar, preguntaban que pasa, quen son. Entonces, Camariñas, xa che digo, non só é a feira de Fitur, sino que é a posta en escena en Madrid, que é a capital de España, entonces aproveitamos un pouquiño todo. Sempre aproveitades moito, porque xa mencionabas tamén, durante todos estes días, os que visiten Madrid, os propios madrileños poden ver un pouco máis cerca Camariñas a súa mostra a través desas pantallas xigantes do Teatro Lope de Vega. Iso está funcionando moito cada ano, non? Si sabes a cola de xente que hai a veces para ver o musical do Rei de León, e que ti tenes a cola de xente e ves as Camariñas, Costa da Morte e aquel faro imponente, a verdad, eu xa nada porque me caía baba, pero a verdad que se che poñía piel de galiña, porque estaba a Gran Vía abarrotada de xente con colas para comprar a entrada do musical, está seguido Camariñas, Costa da Morte, Camariñas, Costa da Morte. Xa che
digo, é unha posta en escena, non sei se ao mellor facemos ben ou facemos mal, non sei, pero o que está claro é que Camariñas volcase en Fitur, volcase nestos 3 días, e seguramente a interventora do Concello non está moito máis de acordo comigo, pero sí que queremos que a maioría do público da mostra, nunha encuesta que se fixera ano, era público todo da Comunidade de Madrid, entonces eu penso que sí que está sendo frutífero as campañas de Fitur aquí en Madrid en canto ao Concello de Camariñas. Tamén comentabas, non, que onte, non aquí en Tour Galicia, senón no Star de Tour España, tiñedes a vosa presentación, a propia do municipio, dividida sobre todo en dúas partes, con 2 eixos. Ese spot da mostra de Camariñas, que por certo ten data xa, 1 ao 5 de abril, como sempre en Semana Santa, e spot tamén promocional que inclúe o paraíso, non, de algúns dos espazos que tedes vos. Como lles contarías o que trouxechedes este ano aquí a Fitur? Foi un pouquiño pensado en que falamos de vistas, falamos de todo, e digo, pero se nós temos a vista máis bonita de Galicia, ten a Camariñas, e a vista desde cima da duna de Monteblanco, vendo o cementerio dos ingleses, vendo as playas de Reira e o faro Vilán, creo que non poderá velas iguales, pero máis bonitas non creo. Entonces, bueno, intentamos promocionar moitísimo Reira, é o noso sitio máis bonito, e ao mesmo tempo tamén quisemos un pouquiño para hilar co futuro Museo dos Naufragios, pois sabes que nesa zona é unha zona de moitísimos naufragios, de feito o Serpent, que está o cementerio dos ingleses do seu nome, pois quisemos un pouquiño promocionar eso, e o que seguramente para o ano que ven intentaremos facer, no? Ese Museo dos Naufragios que será unha realidade. Entonces, bueno, Reira, o Museo dos Naufragios, Camariñas, capital, para min o centro da Costa da Morte. Entonces, un pouquiño quisemos eso, promocionar Reira e sobre todo eso, o Museo dos Naufragios, que para o ano que ven será xa unha realidade. Porque claro, presentar o spot da mostra do encaixe de Camariñas é importante, pero esa é unha cita, unha data que xa non necesita promoción, non? Lembrarnos únicamente ou saber cando coincide, que sempre con Semana Santa é pouco máis, xa está máis que consolidada. Eu penso que casi todos os stand que están aquí no stand de Galicia xa din de carretilla, sempre Semana Santa. A mostra está moi consolidada, é un evento que xa está en todo o mundo, todo o sector da moda é moi conocida, pero non queremos descuidarnos e sí que nombrala todos os anos de que a mostra é en Semana Santa, pero despois eso, aproveitamos a ocasión porque ademais casi todo o mundo nos conoce polo encaixe. Ti nombras Camariñas, a veces en vez de encaixes a din facemos Camariñas, non facemos encaixe, facemos Camariñas. Vai relacionado moito o nombre, encaixe con Camariñas. Onte tamén fomos ao programa de Broncano, íbamos sin ningún papel que facer, o sea, ali, bueno, non sei se sabedes, pero é o que surja. Bueno, a verdad que nos esmeramos moitísimo, sei que hubo que facer cortes no programa, cortes que xusto coincidiu no momento que nos máis estábamos falando de Camariñas. Pedime disculpas Broncano, porque además ten unha amiga en común que era Claudina Mata, porque, bueno, tuvo que cortar por problemas de tempo e non sei, pero prometime que todavía vai volver a falar de Camariñas noutra ocasión, xa non se chegará, pero, bueno, foi unha experiencia tamén en prime time, que eran as 9:30 da noite, que xa estamos na televisión española, na primeira cadena, pois é unha cousa importantísima, que además non sei como agradecerlle a Claudina Mata, porque foi sin costo ningún. Non, sabes que para entrar en esos programas a veces hai que gastar un montón de cartos, pero o propio Broncano quedou cautivado por un pouco por lo que nos lle vendemos do encaixe e prometiu visitar a mostra do encaixe, o sea que Fitur para min xa está máis que aproveitadísima ademais, non? A presenza dun municipio de Alcaldesa, pois que é un gran, non? Pequeniño neste océano que representa, neste gran escaparate que representa, pero bueno, con moi bons froitos, con moi boa acollida e sempre con moitísima presenza Camariñas, con eventos e con actividades que eu creo que acaban conquistando, non? É moito cada ano, amosan que os pequenos tamén poden facer cousas máis grandes. E adiantaba que vai haber novidades, que vai haber proxectos que van seguir dando pulo a todo o que pode axudar a que turísticamente Camariñas siga medrando, non? Camariñas é mar, turismo e servicios. O mar está, de feito tamén aproveitei onte no stand de Tour España que sei que estaba o ministro de Turismo, estaba a presidenta de Paradores para trasladarlle a nosa inquietudes da Costa da Morte coa normativa europea que, bueno, están aí negociando de que na Costa da Morte non pode funcionar ese sistema que queren poñer porque a Costa da Morte sales ao mar pero de repente se complica, tes que salir. Entonces, bueno, aproveitei esa ocasión para reivindicar eso, sei que
están ocorrentes, de feito xa tomaron o acordo de intentar solventar ese tema, pero por si acaso, volvino a recordar, non vai a ser pois eso, que no Parlamento non só está o PSOE, que neste caso é quen representa, tamén está o Partido Popular, está o BNG, e que todos, entre todos, busquen unha solución, porque ao fin e ao cabo nos debémonos aos ciudadanos, e os ciudadanos non poden estar con liortas políticas. Entonces, pois eso, que procuren que a Costa da Morte ten unha problemática especial, e o mar da Costa da Morte non é un mar calquera, é un mar peligroso, e iso foi o que intentei tamén vender, que Camariñas forma parte desa Costa da Morte, dese mar peligroso. Exprimindo os minutos, xa ven exprimindo todas as posibilidades que ten Camariñas para posicionarse, para promocionarse aquí en Fitur, en IFEMA, fora do recinto feiral, en espazos emblemáticos de Madrid, rúas como Gran Vía. Se está aproveitando Camariñas a súa presenza en Fitur, aproveite, alcaldesa Sandra Insua, o último minutiño para dirixirse aos lectores de La Voz de Galicia, os seguidores das canles de La Voz, para que visiten este 2026, este ano, a súa localidade. Pois, en principio, sobre todo, que veñan con calma, que non veñan con prisas, porque a Costa da Morte non é para disfrutar un día, hai que ir polo menos a cada concello un día. No caso de Camariñas non lle vai chegar un día, vai ter que, porque teñen que dormir ali, teñen que comer ali, e Camariñas ten moito que ver, porque son 4 parroquias, pero moitas. Mira, o Museo do Alemán é un dos museos máis visitados de Galicia, está en Camariñas, en Camelle, a Ruta dos Moiños de Ponte do Porto, a zona do Ariño de Sabiña, as playas de Reiro, o Museo do Encaixe, e no futuro o máis deseado pola miña parte, o Museo dos Naufragios, que eu espero que seguramente este verán xa este aberto, e polo menos o máis novedoso que poden ver no mundo dos naufragios vai estar en Camariñas. Bueno, pois unha novidade a incorporar a toda a oferta que nos ofrece ese destino Camariñas, para sumar a partir do verán ese museo que será un atractivo, sen dúbida máis, para Camariñas. Sandra Insua, alcaldesa, grazas por acompañarnos e grazas por contar con La Voz de Galicia para amosar a toda Galicia e os de fora de Galicia todo o que pode ofrecer a súa localidade. Gracias a vos, moitas gracias. Bueno, pois Camariñas, un destino que teñen que visitar, se xa o coñecen, redescubrir a través de toda esa oferta da que nos falou a alcaldesa desa localidade. La Voz de Galicia, xa yo estamos contando, presente, como sempre, nunha nova edición que se está a celebrar estes días aquí en Madrid.